Son Eli Ríos, vos ler un anaquiño de Marte a Píntega, un libro infantil no que as princesas pois non queren vivir nos contos e a pequena Píntega Oli pois dalles unha patiña, botalles aí unha patiña. Hai contos que foron escritos hai moito tempo, antes de que nacesen as túas tataraboas, explícalle Sofía a Marta. Outros van nacendo ao mesmo tempo que a xente, as nosas historias son moi vellas. Xa, retruca Marta, pero séguense contando e son ben chulas. Para ti pode ser, pero imagina pasar 200 anos facendo sempre o mesmo, unha e outra vez. O único que nos permiten é enchernos de adornos, cociñar e limpar e veña e dalle un día tras outro, así unha e outra vez, porque os príncipes decidiron que son eles os que mandan unha e outra vez, sen poder opinar sobre o que queremos, porque sei que as princesas non sabemos facer nada máis que esperar a que nos rescaten, e veña e dalle un día tras outras, como se fósemos parvas, sabes? Hai moitas cousas que nós nunca vimos. Como cales queres saber, Marta? Que cousas? Eu quero ir en metro, dicheña, e mercar unha caixa de donuts, unha bezariel, trouxonos un para repartir, e pensei que morría do delicioso que estaba. Eu coñecer a muller invisible, exclama Gretel, e andar en monopatín, e ducharme nesas cosas que chaman cuarto de baño, escoitar unha radio, prender unha lámpada, e pintar un papel con lápiz de cores, e comer un xeado, e mercar un globo, e ir a un cole con moitas nenas coas que brincar e xogar cun videoxogo. A min gustaríame bañarme nunha praia e probar a que sabe a auga do mar, intervén Rapunzel, e subir nunha táboa de surf. E a ti? Pregúntalle Marta a Sofía, que che gustaría facer? Ir a un parque de atraccións, responde tristeira Sofía, nunca fun nunha montaña rusa. Marta decátase de que a vida das princesas, en realidade, tiña que ser do máis aburrida. Pobriñas, nunca pensara en todo o que non podían facer. O anaquiño que vou ler de Luns é un libro que fala sobre unha muller, Nere, que acaba de recibir un diagnóstico médico bastante impactante e que ten consecuencias na súa vida, pero non só na súa saúde, no seu corpo, senón tamén na realidade social que a rodea. Ningunha bagua, Nere. Portácheste como unha auténtica señora, non me vai doer. Ademais, 2 meses son moitos días para terminar de compoñer a casa e deixar os nenos ben coidados. Peor sería morrer nun accidente de tráfico sen poder facer a declaración da renda ou cos cacharros sen fregar. Como di a señora Lola, non hai mal que por ben non veña. A sala de espera comeza a estar ateigada. Sento preto da xanela, recollo sen presa os impresos vermellos, a cartilla da Seguridade Social, a da consulta, reviso todos os teléfonos aos que me explicou a doutora que vou ter que chamar, pecho a carteira, apuntar no iPad, mercar unha carpeta para manter unha orde, evitar esquecer as cousas importantes. A muller que está ao meu lado dedícame unha chisca. Por que nestes lugares todo o mundo imita tan ben as noticias do telexornal? Por que semella que debería existir un sentimento universal de complicidade? Devolvolle o cumprido con solemnidade. Caeulle unha foto. No chan, Marcos sorrí. É o meu fillo que sempre se escapa. Na cadeira, a señora sorrí. Lembro que Marcos está coa veciña, que vai ser a hora de comer, que aínda non terminei de limpar a pescada, que como non me dé a presa vaiseme botar o reloxo encima. Non sei por que o corpo anda a modo, como nunha cámara lenta. Sinto todos os tendóns moverse coa tranquilidade da brisa, como se desen voltas arredor de si mesmos, sen conseguir chegar a ningún porto. As neuronas volen como a alma que leva o diaño. Se por elas foses, xa estaba na parada do autobús. Hai unha disfuncionalidade clara
clara que non dou resolto. A mesma señora pregúntame se estou ben e como me aprenderon a ser educada, digo que sí, cando quero dicir que non. Debería contarlle que os músculos son de pedra, as pernas, as estalactitas, a ansia xa está na porta da saída. Digo sí, non se preocupe, de súpeto o abrigo está nas miñas costas sen saber como chegou ali. Esquezo a señora, a sala de espera, subo no bus vermello, póusome o pedo cristal, vou morrer, repito, vou morrer, repito, vou morrer, repito, vou morrer, e non consigo que me importe. Imos ler un anaquiño de Remesido de Patacas, que é un libro que trata sobre a violencia de xénero. E a este que lle pasou? Murmura en voz baixa, sen decatarse de que non a pode escoitar. Que fai na casa a estas horas? Mateino, non te oe. Pili dalle un lapote na caluga e a cabeza de Moncho abanea ata a base do externo coa risidez dunha trave de ferro. Só o cabelo parece que mantén un residuo de vida caendo por riba das lentes. O aspecto final é o ideal para comezar un filme de terror. Home toqueando diante da pantalla da televisión e dúas mulleres ollando para el coa tranquilidade dun océano en calma. E que vai facer? Dentro de nada ainda vai cheirar pior. Pois non sei, respondo ao decatarme que leva razón, non me deu tempo a pensalo. Quérelo para algo? Non, creo, para que me ia servir? Para nada, igualiño que antes, pois tras que desfacerte do corpo. Non sei como se fai iso. Paco ten un ácido cloro non sei cantos que usa para limpar o formigón, e nin outro día que os da mafia usan para esmigallar os cadáveres. Se queres, trai un par de botes e metemos a Moncho a remollo na bañeira. Hai que botar auga? Penso que sí, pero miro nas instruccións. Deben andar pola traseira da furgoneta. Pili pousa a bolsa na mesa da cociña e sae tal como entrou, decidida. Coa confianza posta nun traballo ben feito, un obxectivo definido. Sento no sofá, ao lado de Moncho, que continúa dormindo a súa soneca, e un sentimento de perda asenta entre as costelas. O propio, nestes casos, é pasar polas dependencias municipais e adoptar un gato. Así, a soidade non estenderá as súas poutas nesta casa. Este poema encontrase no poemario Culpable. Arrostrasme Ítacas e paraísos decadentes aos que poder regresar dunha viaxe que nunca comecei, desas cheas de tópicos e clixés, medas enteiras enfermas de lecturas programáticas que matan as cores e os sons da poesía sen o máis mínimo remorso. Non quero ler outra vez Eva Mil, a Rimbaud, nin a Cunqueiro, nin sequera quero ler. Non vou recitar versos nas beiras das ondas, porque non son un xoguete desta periferia que me devora os oxímoros. Construome nun eu lírico, ou nun vos, ou nun nós. Acaso non o ves? Poeta sen xénero, sen sexo, sen artigos que mete e nos constrinxan. Serei unha muller con voz de home hermafrodita, un home feito muller, ou a voz que me dé a santa gana entre as estrofas, porque o eu na lírica só ten as arestas que a miña vontade module para tecer este momento. Así que faime o favor e afasta de min os debezos culturalistas e académicos, porque non son Ulises nin Lois Pereiro, tampouco Rosalía ou a Pardo Bazán. Aparta de diante e anícate dentro dese saco de plumas que te hiperprotexe, das asasinas de canons como a min, dos traidores a métrica como a min, das linguaxes coartadoras que me administran sexos que nunca demandei. Desachega o espazo necesario para repinicar as tautoloxías e lítotes que quero ceibar no vento antes de que caian as estrelas todas contra a bóveda anubrada. Utilizaría as pontes para lanzarme e aprender a voar dunha vez por todas, e cando regrese mastigarei con prazer as diloxías da túa entreperna húmida, sen poesías nin lirismos, só con desexo.